hai que ir con presa, conselleiro, pero non podo evitar facer este comentario. Escoitaba outro día Feijóo e hoxe a vostede. 40 anos de paz. Pero é que o publicista da Xunta de Galicia é un millennial sin memoria democrática. Vostede sabe a que está vinculado aos 40 anos de paz? A siniestra dictadura que viviu este país. E os 40 anos é o que nos levou sacar. Señora Presidenta, podía decir Silencio, por favor, ten a palabra o señor Lago. Afectada. 40 anos é o que nos levou sacar o siniestro dictador da súa tumba de homenaxe. Facer unha campaña falando dos 40 anos, de verdade que é un millennial sin memoria democrática. Señor conselleiro, volveu a repetir o seu triunfo, o discurso triunfalista que non se corresponde ca realidade, non? Eu vou facer un balance sintético da década Feijóo. Como se confunden cas décadas e cos plazos, eu yo aclaro. Vostedes levan gobernando dende o ano 2009. Facer o balance sobre o ano 2014 é trampa. Feijóo vai pasar a historia por ser o presidente coas peores cifras de crecemento económico de toda a historia democrática, dos 40 anos de historia democrática do noso país, porque a taxa media anual de variación do PIB foi do 0,5%, 8 veces menos que a taxa media do período 95-2008. Feijóo vai pasar a historia por ser o único presidente que vai deixar o goberno con menos emprego dos que había cando chegou a gobernar. 54.000 menos. Galicia é a comunidade con peor evolución do emprego na última década, non entre as peores, a peor das 17 comunidades autónomas que conforman o Estado español. Feijóo pasará a historia porque na súa presidencia a participación dos asalariados na riqueza acadou o seu valor máis baixo dende que existen estadísticas. No ano 2019, 48% do PIB destinábase a retribucións salariais. No ano 2018, 42,4%, 3.800 millóns de euros menos para salarios. Feijóo pasará a historia por ser o único presidente que recortou o orzamento da Xunta, que aumentou con todos os presidentes, pero el, Feijóo, vai deixar o orzamento con 2.000 millóns de euros menos en termos reais dos que había cando chegou. Feijóo vai pasar a historia por ser o presidente que máis endebedou a Galicia, porque en 10 anos de mandato a débeda pública aumentou o dobre que nos 27 anos anteriores con 4 presidentes. En tanto xa no orzamento de 2020, a primeira crítica que facemos dende o Grupo Común da Esquerda que a Xunta acepta de forma resignada o cambio de ciclo económico sin facer nada para evitar a desaceleración. Os orzamentos de 2020 son unha renuncia á responsabilidade de gobernar, porque se define e mesmo se cuantifica o problema da desaceleración, pero non se fai nada para combatila. Conselleiro, recorda esta frase: no ano 2019 a achega da demanda externa tamén será positiva. Tanto nas exportacións como as importacións manterán un elevado dinamismo. O se perdeu a ocasión de recoñecer que en 2019 o sector exterior ten unha contribución negativa de 1 punto ao crecemento do PIB. E iso, a pesar desa cifra que vostede deu das exportacións, vai suceder igual, como se di na memoria que acompaña os orzamentos, no ano 2020. Esta é a realidade que hai detrás do discurso propagandístico sobre a evolución da competitividade. O sector exterior non vai aportar nada ao crecemento da economía galega, que volve a depender de forma casi exclusiva da demanda interna, isto é, dos gastos dos fogares, do investimento e do gasto público. Para que se entenda ben, salarios, pensións e orzamento da Xunta de Galicia. E é aquí a nosa crítica, porque existe un amplo consenso de que a política monetaria xa non ten recorrido, que é o tempo da política fiscal, e hai un chamamento para que o conxunto de administracións públicas actúen dende o orzamento, dende o fiscal, para combatir a desaceleración económica, para impedir unha improbable, pero posible, volta á recesión. Como o seu orzamento medra menos, unha décima menos que o PIB nominal, pois ese carácter expansivo non existe. Significa renunciar a actuar dende a política fiscal para combater a desaceleración. Eso ten que ver cas políticas de austeridade compulsiva que levan 10 anos aplicando, que reduciron a capacidade de actuación do sector público
para actuar a través do orzamento, tanto dos ingresos como do gasto público. Voulle dar a razón, dende o ano 2017 o nivel de riqueza, o PIB, xa está por riba do antes da recesión, pero os orzamentos das administracións públicas, o seu e o gasto público, aínda está moi por baixo do que había no ano 2008 e o ano 2009. E esa para nós é unha pregunta fundamental que reiteramos. Por que, co mesmo nivel de PIB, dispoñemos de menos recursos para a sanidade, a educación ou a protección social? A resposta é moi sinxela, porque se desfiscalizaron as rendas de capital, os beneficios empresariais, os grandes patrimonios. Esta deserción fiscal dos ricos reduciu os ingresos públicos e desequilibrou o reparto da carga fiscal. O orzamento que vostede presenta hoxe é o mellor exemplo desta práctica desfiscalizadora, porque a elevación do mínimo exento no imposto de sucesións de 400.000 a 1 millón de euros é unha medida que beneficia a unha ínfima minoría, pero ten consecuencias negativas en termos de suficiencia como de equidade fiscal. Señor Martínez, voulle facer unha pregunta. A vostede lle parece xusto que unha persoa, filla dunha parella en régimen de gananciais que herde ata 2 millóns de euros, excluída a vivenda habitual, pague o mesmo que outra que herda 15.000? Cree que esa forma de tributar cumpre co establecido no artigo 31 da Constitución Española, que di que todos contribuirán ao sostemento dos gastos públicos de acordo ca súa capacidade económica mediante un sistema tributario xusto inspirado nos principios da igualdade e a progresividade? Esta medida estrela no seu discurso de rebaixas fiscais vense a unir a decisión de rebaixar o tipo do imposto de patrimonio. Herdanzas de 2 millóns de euros, patrimonio superiores a 700.000 euros, esa é a clase media para o Partido Popular. Acabo de facer público na información que pon de evidencia as consecuencias destas políticas aplicadas na recesión. De no ano 2010, o número de millonarios en España aumentou o 500%. 2010, empeza a austeridade, empezan a baixar os salarios. Dende entón, o número de millonarios pasou de 172.000 a 980.000. E algúns deles viven no noso país. Non parece que a crise fora igual para todos. Hai máis ricos, pero pagando menos impostos. Política fiscal para ricos, que é o que fan vostedes, que explica unha das anomalías destes orzamentos, que medren moito máis os ingresos que veñen do sistema de financiamento autonómico das transferencias da Unión Europea e moito menos os ingresos propios xestionados por vostedes, en gran parte vinculados aos impostos que gravan a riqueza e o patrimonio. A rebaixa de impostos ocupa un lugar central no seu discurso, pero hai que facer o cadro completo. Caen os ingresos, aumenta a débeda, se le corta o gasto, pero sempre hai para o Partido Popular marxe para reducir os impostos. O dixo vostede, menos ingresos porque no ano 2020 os beneficios fiscais chegan a 450 millóns de euros, acumulando 2.000 millóns dende o ano 2009. Canto da débeda pública se corresponde con estas rebaixas fiscais? Que recortes na sanidade e no ensino foron provocados por estos menores ingresos fiscais? Porque o que non se paga con impostos, págase con recortes ou con débeda. Señor conselleiro, antes de que me retiren o uso da palabra, quería pedirlle un favor. Non faga quedar mal o presidente da Xunta de Galicia no pleno. Onte o presidente dixo que o gasto sanitario é o máis alto da historia. Vostede sabe que non é verdade. Feijóo é licenciado en Dereito. Non ten por que entender estas variables económicas. Non ten por que saber que para facer comparacións en economía hai que utilizar termos homoxéneos e comparables. Termos homoxéneos e comparables que din que, tendo en conta a evolución da inflación, o gasto en sanidade no orzamento de 2020 está 218 millóns de euros por debaixo do gasto de sanidade que había no ano 2009. Conselleiro, remato facéndolle a mesma pregunta do ano pasado que non contestou, a ver se esta vez teño máis sorte se decide a contestala. Por que, se xa temos o mesmo nivel de PIB, o orzamento en termos reais está un 16% máis baixo co do ano 2009?